Esta semana puxose fin a veda do polvo, a nécora e a lagosta. Os dous primeiros son dos produtos máis demandados nos mercados galegos. Segundo as praceiras de Cambados, a campaña do polvo está por riba do agardado en canto a cantidade. Caso contrario, co da nécora. De momento non está vendo moita nécora, está vendo máis pulpo que nécora. E dicen que o ano que hai pulpo non hai nécora. Sí, por si, quizá un pouquiño por debaixo. Están pescando pouca, non están pescando moita. A campaña está indo mellor do que se esperaba. O primer día hubo sobre 1000 e pico de kilos na lonxa de Cambados. Bueno, quizá un pouquiño máis ou menos, podíase esperar así. O prezo do polvo está máis barato ca noutras ocasións. Na praza de Cambados oscilaba entre os 10 e os 12 euros o kilo. No caso da nécora, o valor depende do seu tamaño. Estamos nos movendo entre 10-12 euros o kilo. A grande sobre 45 euros. E logo a pequena, mediana a 25 e a pequena a 17 euros. As vendas de ambos produtos están a ser boas nestes primeiros días de campaña. Bueno, pois sí, como está un poquinho máis asequible do normal, pois estáse vendendo ben o pulpo. Bueno, está bastante ben, abreu esta semana, abreu o lunes, pero bueno, estáse vendendo un pouquiño ben. Agora esperemos que o fin de semana se venda un pouco mellor, que claro, a xente hasta o fin de semana non é cando leva o marisco para comer o fin de semana. As vendedoras agardan ter unhas boas vendas durante o verán. No caso do polvo, aseguran que esta é a época do ano con máis demanda. Sen embargo, a tempada alta da nécora é o Nadal, pero fora desas datas advirten que o mellor mes é agosto.